Pensabades que era a Santa Compaña, ou que? Pero que ata ten capucha. É espectacular todo o merchandising que sacou a Sociedade Deportiva de Compostela. Este, concretamente, é un invento que lle chaman eles Cazadora Fuji, como almazás. Fuji, Royal Gal. Hai nas de todos os... Bueno, por favor, Cazadora Fuji. Xa vedes que cousa elegante, abrigosa, para ir deportivo, pois é maravillosa, para poñer unha roupa casual tamén é perfecta. Bueno, xa vedes que tamén permite respirar, porque pode parecer que houve algo entallado, pero é porque o corte é así, para xente aerodinámica, para xente con tipazo, como a min, entendes? Así que, por favor, cando queirades, cando teñades un momentiño, e que queirades, pois, dar un salto de calidade na vosa vestimenta, facedevos cun destes. Cazadora Fuji, da S de Compostela, nas tendas de Rei Centolo, que é tamén a tenda oficial da S de Compostela, así que veña arreando, por favor. Eu vou seguir, que estaba dormindo, non sei para que me despertaste. ¡Compostelanízate!